Saúde. Gracias. Saúde. Os aplausos para os artistas. Saúde e música. Despois de 3 días de emoción, de creatividade, de orgullo compartido, chegamos ao derradeiro tempo deste segundo certame galego de bandas de música, o tempo dos agasallos, dos recoñecimentos, o tempo de compartir felicidade. O mito grego fala de Orfeo, aquel rapaz que tamén cantaba, aquel vocalista tan maravilloso que tiña que botar cada día a súa repichoca para que poidese sair o sol do mar. O que non nos contan os gregos, os antigos gregos, é que aquí, na fin do mundo, estaban os saxofóns do Occidente, está a creatividade dos músicos galegos e galegas que teñen que botar a súa peza todas as noitiñas para convencer ao sol que se deite cada noite no océano. É unha canción, como dixo Manuel María, unha canción maravillosa, enxebre e panteísta. Por iso, somos un pobo de artistas. Por iso, temos esta querencia natural polas bandas de música popular. E por iso, este certame foi un éxito inmenso. Por lo tanto, pido de entrada un aplauso para todos, para todas vós. Din os aboríxenes australianos, viaxamos ao outro lado do mundo, que cada camiño é unha canción. Por lo tanto, o talento de todos os artistas, de todas as artistas incluídas nas bandas de música, precisan de novos camiños, de novos vieiros, de novas cancións, esas que se escreven en papel pautado, nas 5 liñas do pentagrama. Por lo tanto, imos nomear de seguido os gañadores do primeiro concurso de composición. Pero antes, queremos honrar con un grande aplauso e que, por favor, suba ao escenario ao autor da obra obrigada neste certame, Estrasántico, suite galega de Simón Couceiro Ribeira. Por favor, Simón. Recibe aí o aplauso. Ben, pois imos dar a coñecer os nomes dos gañadores do primeiro concurso de composición nas súas dúas seccións, na sección de banda de música e na sección de banda, vala redundancia, sección sinfónica. Pero para dar a coñecer eses nomes, reclamo a presenza e a palabra de Emilio Vázquez, presidente da Federación Galega de Bandas de Música, e do director xeral de Creación e Difusión Cultural, Luis Bará. Por favor. Bueno, pois, boas noites, donas e cabaleiros. Como presidente da Federación Galega de Bandas, teño que decir que esta semana é un orgullo ser o presidente da Federación Galega de Bandas, porque timos que decir que tiñamos dúas asignaturas pendentes. O luns aprobamos a primeira. Lóxicamente, gracias á Dirección Xeral de Promoción Industrial e Sociedade da Información, porque presentamos a nova páxina web da Federación. E penso que aprobamos con nota, porque nela xa timos encolgado as noticias destes días, pódese escoitar o certamen do ano pasado e ver esa nova páxina. Por lo tanto, esa é a primeira asignatura que aprobamos. E hoxe, creo, que vamos a aprobar a segunda, ou xa aprobamos tamén con nota. Todos nos pedían que había pouca edición de música de temática galega. Pois, gracias á Consellería de Cultura e á Dirección Xeral de Cultura e Promoción Cultural, pois
Creamos non un, sino 2 certames, como decía o presentador, un pa banda sinfónica e outro, pois, pa banda, é dicir, na outra sección que digamos con menos componentes. Pois por iso, para min é un orgullo ser presidente, porque as 2 asignaturas que tiñamos pendente na mesma semana, aprobámolas. Por iso, moitas gracias e enhoraboa aos compositores que sei que o fixeron moi ben. Moitas gracias. Moi boa noite. Acostumamos a decir na Consellería de Cultura que a cultura é a marca de identidade e a marca de calidade dun país, do noso país. De verdade que o que vimos estes 3 días e todo o traballo que se fai nas bandas de música, nas escolas de música, das bandas de música populares galegas ao longo do ano é unha clara mostra desa calidade e desa identidade. Porque as bandas de música populares forman parte desa identidade colectiva, da identidade musical e cultural do noso país, e a súa historia, o seu traballo diario, cotiá, é parte da memoria colectiva e da identidade de moitos lugares, de moitas parroquias do noso país. E todos os que tivemos a sorte de nacer no rural, nunha parroquia, nun lugar de Galiza, sabemos o que iso significa tamén na memoria persoal, na memoria dos nosos povos. E o orgullo que todos sentimos de todo ese traballo que se fai ao longo do ano e que daqui, no día de hoxe, só vimos unha pequena parte porque detrás hai moitísimas horas de traballo, de sacrificio, de esforzo, de traballo ao longo do ano nas escolas e nos ensaios previos a este certame. Polo tanto, identidade e orgullo colectivo e tamén calidade. Calidade que ven dada por ese esforzo, por ese traballo, calidade que ven dada por ese espírito de superación, ese espírito de esforzo que hai detrás do traballo das bandas de música. Polo tanto, desde a Consellería de Cultura temos a obriga, a responsabilidade de apoiar toda esa calidade e facelo en colaboración coa Federación de Bandas de Música Populares con distintas liñas de traballo, 2 das cales presenciamos hoxe. Este certame galego de bandas de música que chega xa a súa segunda edición e tamén o certame de composición que se convocou por primeira vez neste ano. Convocouse porque, de común acordo coa Federación de Bandas de Música Populares, sabemos que temos que recuperar o noso patrimonio musical histórico, temos que renovar e ampliar ese repertorio, temos que darlle tamén novas partituras á música galega, á música para banda. Ese é o obxectivo principal deste certame de composición, porque queremos esas novas partituras, queremos que a música das bandas de música forme parte da programación, en primeiro lugar, da programación cultural e musical do noso país. Estamos seguros de que vai formar parte e que o vai facer por moito tempo, por moitos anos, vai ter un protagonismo determinante no futuro da nosa cultura, do noso país, da nosa música, grazas tamén a que o traballo das bandas é protagonizado por moita xente nova, por moitos mozos e mozos que nos están dando tamén un exemplo de traballo e compromiso coa súa participación nas bandas de música. Así que, adiante con ese traballo, con ese esforzo e ánimo, e desde a Consellería de Cultura teredes todo o apoio para seguir neste camiño. Moitas grazas.